Ao final, de verdad, creo que mereceu a pena a inversión que se fixo desde o Concello. Foi un desembolso importante, dar as gracias sobre todo neste caso á Confederación, acordarvos que este proxecto está cerca de 1 millón de euros, que eu sempre dixen que era dificilmente justificable para un concello como Vilamartín facer unha inversión dese tipo, pero era perfectamente justificable facer unha inversión dese tipo pensando na comarca de Valdeorras. E a prueba está aquí, a prueba está que a comarca de Valdeorras ven a facer deporte ao noso concello e nós, lógicamente, abrimos as portas para que todos os rapaces e rapazas veñan ao noso concello a facer deporte e desde aquí, pois, penso que coas instalacións que estamos conseguindo, que recordar tamén que queda parte do proxecto aínda, porque isto é a primeira fase, pero queda unha segunda fase na que vai haber máis deportes que, como sei que había unha pista de tenis e que tuvemos que sacrificar para meter as piscinas, bueno, pois esa pista de tenis en algún momento a teremos que volver a poñer encima. Se podemos, en vez de unha, pois poñer dúas, mellor. E outras actividades que están de cara ao futuro. Pero bueno, hoxe en día pois xa se pode disfrutar dunha cantidad de deportes importante aquí no Valladoiro, así que vamos a tratar de seguir a línea porque a prueba está no que estamos dicindo e vexo que se agradece desde os concellos limítrofes, porque ao final tamén os concellos limítrofes están un pouco saturados destas cousas, entonces entre uns e os outros podemos dar ese servicio aos nenos de Valdeorras, que, como digo sempre, ou Valdeorras vamos xuntos ou chegaremos moi cerca. Así que para chegar lexos temos que ir Valdeorras xuntos.